Con máis retraso do inicialmente previsto, o Executivo Rianxeiro vén de sacar a licitación as obras de saneamento no núcleo de Foxacos, na parroquia de Asados. O proxecto, que permitirá dar servizo a uns 35 veciños, será financiado pola Deputación da Coruña, con cargo ás obras do Plan Único, por un importe duns 135.000 euros. Trátase dun proxecto singular, semellante ao que se desenvolveu na aldea de Cerqueiras, a través dun sistema de depuración autónomo. A diferenza dos outros saneamentos que normalmente se fan, que van conectados á rede xeral, este ten un sistema autónomo de depuración e in situ, en dúas parcelas diferentes, pois vai contemplar unha pequena estación depuradora subterránea, e donde se depurarán as augas residuais da aldea, non? Vai ser algo que fagamos máis veces, por canto hai varios núcleos de Rianxo que, por razóns de distancia ou por razóns de orografía, pois non compensa ou é moi costoso conectar unha rede xeral, e con este sistema de depuración autónoma permite directamente conectarse a unha rede, non? Dende o Concello apuntaron a que o inicio das obras será inminente, xa que a empresa adxudicataria dispón de todos os permisos necesarios para poder executala. É un paso máis cara ao saneamento integral do municipio. Nos próximos meses, o Concello ten intención de sacar tamén a licitación outros proxectos importantes, como é o caso da primeira fase do saneamento de Burés, ademais do de Vilas, Pousada e Quintáns. Burés, a primeira fase, está a piques de sair a licitación, co que estaríamos falando pois seguramente dun horizonte de execución ao longo do primeiro trimestre, segundo trimestre do ano vindeiro, non? Tras este, virán tamén algunha outra actuación con elementos autónomos, como é o saneamento de Vilas tamén, unha fase do saneamento de Vilas. Estamos pendentes de resolver a ubicación do depósito final. Estamos tendo algún atranco con estradas de Galiza por estar nas proximidades da vía rápida. Logo hai xa dúas que son xa máis, por así decirlo, clásicas, que é o saneamento de Pousada, no Araño, tamén unha fase que se conectaría xa á rede xeral con depuración en Rianxo, e outra máis que sería o saneamento de Quintáns, pendente tamén de permisos de costas, non?